Desartellada unha organización criminal especializada en estafar aos taleiros mediante o método do corte da luz. A operación permitiu desclarecer 8 delitos cometidos en varios concellos, entre eles Boiro, Muros e Noia. A operación denominada Lightcall e desenvolta polo equipo de Milladoiro da Comandancia da Coruña puxo fin á actividade dun grupo dedicado a estafas telefónicas dirixidas a bares, restaurantes e cafeterías. Os delincuentes recompilaban previamente información sobre os establecementos como o seu enderezo ou compañía comercializadora de electricidade. Despois chamaban aos responsables dos negocios facéndose pasar por empregados da suministradora. Durante a chamada aseguraban que existía unha suposta débeda pendente e ameazaban con cortar o suministro eléctrico de maneira inmediata se non se realizaba un pagamento urxente. As chamadas producíanse na maioría dos casos durante as horas de maior actividade dos locais, coincidindo cos servizos de comidas para aumentar a presión sobre as vítimas e dificultar que puidesen comprobar a veracidade da información. Unha vez conseguían o primeiro ingreso, trataban de obter novos pagamentos alegando erros na transferencia ou a necesidade de repetir a operación. A investigación permitiu esclarecer un total de 8 estafas cometidas en establecementos de Boiro, Muros, Santa Comba, Padrón, Noia e Muxía. Como resultado da operación, 5 persoas están a ser investigadas nas provincias de Almería, Cádiz, Girona e Málaga, ademais da localidade de Alxeciras, mentres que outro integrante do grupo foi detido en Vigo. O importe total estafado ascende a case 11.000 euros, dos que a investigación conseguiu bloquear e recuperar 2.600 euros para as vítimas.